A ver, é algo que chama moito a atención, non si? Cando unha figura pública aparece con blackface, pode significar o fin da súa carreira. En cambio, cada fin de semana, miles de persoas van a eventos deportivos con red face. E, sinceramente, case ninguén di nada. Pois ben, esta é a cuestión central que imos analizar hoxe, botando man dunha investigación que lle pon cifras a esta realidade tan desconcertante. A verdade é que a diferenza de trato é abismal. E claro, isto lévanos a unha pregunta fundamental. Velaquí a pregunta do millón, a que se fixeron os investigadores Xulisa López e o seu equipo. Porque isto non só é unha sensación ou un par de anécdotas, non. Eles buscaron unha explicación científica, con datos, para entender esta dobre vara de medir que temos como sociedade. É que o contraste é brutal. Por un lado, o blackface pode custarche a carreira, cancelacións de programas, dimisións, un escándalo en toda regra. E polo outro, o redface vémolo cada 2x3 en eventos masivos, como partidos de fútbol americano ou en festas. O contraste, a verdade, é innegable. Entón, que di a ciencia sobre todo isto? Pois os investigadores non se andaron con chiquitas. Fixeron nada menos que 5 estudios diferentes para medir como se perciben estas cousas. E ollo, que os resultados dan que pensar. E a conclusión principal é, pois bastante contundente. Daba igual como mirasen ou como formulasen a pregunta, o resultado era sempre o mesmo. Unha e outra vez, a xente consideraba o red face como algo máis aceptable. E aquí vémolo gráficamente, non hai dúbida. Estudo tras estudo, as barras grises que representan o red face están sempre por riba das brancas, as do blackface. Ollo, que as dúas prácticas se consideran bastante inaceptables en xeral, pero hai unha diferenza clara, unha fenda na percepción que se mantén constante. Vale, perfecto. Pero a gran pregunta é, por qué? Por que esta diferencia? Ben, a primeira peza do crebacabezas, segundo o estudo, é un concepto que chaman borrado social. E que é isto do borrado social? Pois, basicamente, é a idea de que un grupo de persoas queda como conxelado no pasado. Na cabeza de moita xente non existen no presente, non son parte da sociedade de hoxe. E isto, claro, é fundamental para entender o que pasa cos povos nativos. E como se ve isto no día a día? Pois mirade este dato, que é tremendo. O 87%, case o 90%, das veces que se fala dos povos nativos nos libros de texto dos Estados Unidos, fálase deles como se só existisen antes do ano 1900, e como se a súa historia rematase aí. Pero a cousa non queda aí, nin moito menos. Se buscamos en liña, o 95% do que atopamos son imaxes históricas. Na tele ou no cine, prácticamente non existen. En a vida real, a maioría da xente di que non coñece a ningunha persoa de ascendencia nativa. É unha invisibilidade casi total. E claro, isto ten consecuencias. Unha consecuencia que nos leva directos á segunda razón, a minimización do racismo. Porque unha cousa leva a outra, como imos ver agora mesmo. A idea é sinxella. Se un grupo é invisible para a sociedade, os seus problemas tamén o son. Minimizar o racismo é pensar ou actuar como se pensase que a discriminación que sofre ese grupo hoxe en día, pois que non é para tanto, que non é un problema real ou significativo. E de novo, os datos falan por sí sós. Mirade que pasada. O 75% dos povos nativos din que sofren discriminación, pero só un 34% do resto da xente o percibe así. A diferenza é de máis de 40 puntos e unha desconexión brutal coa realidade. No caso dos povos negros tamén hai unha fenda, pero é moitísimo máis pequeno. E o máis forte que esta forma de facer a vista gorda chega a todo o mundo académico. A propia investigación psicolóxica, que podería dar voz a estas denuncias, ignorou casi por completo os povos nativos durante máis dun século. Isto, claro, reforza esa idea de que o racismo contra eles, pois non debe ser tan importante. Entón, volvamos ao principio. Como encaixamos estas dúas pezas, o borrado social e a minimización do racismo, para resolver o noso misterio inicial? Pois o modelo que propoñen os investigadores átalo todo perfectamente. A cousa funciona así. O borrado social provoca directamente a minimización do racismo. É lógico, non? Se na nosa cabeza un grupo de gente pertence ao pasado, como imos tomar en serio a discriminación que sofren no presente? E a combinación destes dos fenómenos, boom, aí temos a razón pola que o red face se ve como algo moito máis tolerable. Pero claro, isto non vai só de disfraces ou de pinturas na cara. O importante de entender todo isto é que nos dá unha pista clave de como funciona e como se perpetúa o prexuízo na sociedade. A conclusión é que tanto o red face como o blackface son só a punta do iceberg, son síntomas. O problema de verdade, o que hai debaixo da agua, é moito máis grande.
é a falta de recoñecemento dos povos actuais e das súas loitas no día a día. E para rematar, quedámonos con esta frase tan potente de Susan Son Harjo, porque nos lembra que isto non é teoría nin un debate abstracto, son, como ela di, campos minados culturais que tienen un impacto moi real na vida da xente. E despois de toda esta análise, a pregunta que queda no aire é: como se empeza a limpar un campo de minas como este?